Viña no coche hacia Coruña escoitando un especial que fixeron os de Coffee Break. Bueno, empezando a escoitar, que é largo. Un especial que fixeron os de Coffee Break sobre que cumpliron 10 anos. E pensei, o sea, además tiñan exactamente grabada a fecha. E pensei, nosotros cando cumplimos, cando cumple anos este podcast? Primeiro tramo do viaxe feito. Onte sábado de noite collín o Alsa e xa estou falándovos aquí desde a estación sur de Madrid, para onde me levarán bus ahora para o aeroporto. Despois, Madrid-Roma. Será interesante ver se está especialmente petado o aeropuerto, ainda que igual non teño moita referencia. Recordemos que estamos grabando isto na semana que se morreu o Papa Francisco e despois dun par de horiñas vou pa Tesaloniki. Como de costumbre, levo podcast descargados asociados á temática do viaxe. E esos son, neste caso, uns de traballo que levo 1000 anos en escoitar, que son de... chamase Support Heroes by Kaiso, que é de xente que un home que entrevista a xente que traballa en departamentos de soporte técnico de grandes empresas, para ver se aprendo algo, que sempre me dá pereza escoitar. Levo tamén Fora de Mapa e Redline da rexión, e levo tamén o 99PI de Between the Blocks, creo que se chama, sobre Sofía, ou sobre ese tipo de edificios en Sofía e naturaleza entre as urbanizacións, basicamente, que eses teños escoitado e seguramente rescoitaré. Se tes recomendacións, por suposto, serán agradecidas. Pois a verdade que levo un rato pensando e non se me ocorre ningunha recomendación de podcast máis. Pareceme unha boa selección, Eloi. E agora gravo audio porque paseo ao lado dunha iglesia e acordeime que na misa católica hai un momento que se dice, que se pide que se rece, e isto vai colocarme, vai datar a fecha na que fun por última vez a misa. Se piden, recen por nuestro Papa Juan Pablo, por nuestro Obispo José, y ahora ¿qué dirán? Por nuestro Papa Francisco, hasta que escollan a outro, ou saltaránse eso, por nuestro Papa Sede Vacante, como diría unha guía, a saber. Acabamos de chegar a casa, entón teño que facer a cena, entonces puxen yo cativo Bluey un cacho mentras cociño. E o caso é que yo puxen, pero despois entretóveme lendo vos a vosotros e mirando WhatsApp e tal, e entonces cando levaba 5 minutos un capítulo de Bluey xa, díceme o xio, papá, vete cocinar. Que haces que non estás cocinando? E digolle, perdona que estou falando con uns amigos meus. E dice, como se chaman? E eu, pois chamanse Eloi e Javier, e un deles é primo noso e tal. E dice, por que son amigos teus? E eu, pois porque me parece que son moi simpáticos e moi inteligentes e todo o que dicen é moi interesante. Entón díxome, a mí tamén me parecen moi simpáticos, pero non nos conozo de nada. Así que, bueno, non sei, a mellor é unha cousa un pouco ridícula comentarvos, pero que sepades que o cativo parece deixe moi simpático, ainda que non vos conoza de nada. O como se dice, a boa predisposición xa a tedes, supoño. Non sei se iba a salir un nada original curtas de esta semana ao final en que empezamos, pero bueno, claramente, ainda que seña solo por marcar esta semana no histórico de nada original, esta semana do apagón, creo que xa está casi vale a pena que o
o acabemos editando e publicando, ainda que seña solo por recordar onde e como estábamos no día desta semana, que eu digo moi fácil, lógicamente, que a min, pues eso, como xa sabedes, pilloume aquí en Tesaloniki, Tesalónica, Salónica, como sexa que se di neste viaxe de traballo. Irei contando máis. O seguinte cousa que podermos recordar é o Olympiacos llega no Madrid estos días. Bueno, para mandarvos un audio e así xerar contido, vos decir que unha explicación que me deron no café e que ten bastante lógica, e así explicaron pa tontos que entendemos de hormigón e non de voltios, é que el sistema eléctrico, pois a energía eléctrica en rede de alta tensión, pois transmítese con alterna a 50 Hz e é moi delicadiña. Si vai en vez de 50 vai a 49,996, desincronízase e, ármase un Cristo como que pasou onte, basicamente. Entonces, que pasa? Conseguir unha frecuencia exacta é moi sencillo con turbinas dunha central de gas, con unha central hidráulica, é dicir, con cousas rotativas, cousas que giran, entón controlase moi ben a frecuencia. Con unha fotovoltaica é moi jodido. Controlas eso dache continua, tens que convertila en alterna e inyectala na rede, e hai tecnología e hai formas de generar unha inercia virtual que se chama, que é consigue darlle a frecuencia exactamente a que ten a rede antes de inyectala, ou podese facer como se fai moitas veces, que tú inyectas e como na rede hai moito máis que o que tú estás inyectando, pois xa vai a ir, digamos, vai facer unhas ondulaciones, unhos picos de tensión que non te interesan, pero acabase regularizando. Eso, non me quedou moi claro como funciona, pero o que se fai neste país é o máis habitual, o barato, o que non existía a tecnología seguramente cando se instalou moita potencia fotovoltaica, é inyectar directamente, non se fai esa grid forming que se chama, que é o de adaptar convertir de continua a alterna, teñeno que facer, si ou si, pero convírteno nun alternador, nun transformador sencilliño de todo, e non lle dedican, pois, entendo que terá máis pérdidas e terá máis caro o sistema que consigue controlar moi ben a tensión e controlar moi ben a frecuencia da tensión que estás inyectando. Entonces, nada, esa é unha teoría que dixeron no traballo. Outra cosa que dixeron no traballo é que, pode ser que alguén fixera unha descarga de PLC cando non debía, que probablemente non lle tocou algunha vez cando se arranca en algunha puesta en marcha, lle tocou algunha vez de que iba eso. Nada, entonces que todo caiga, como dicen no podcast de Pablo Iglesias, na codicia das energéticas. A ver, non, porque si lle permites facer as cousas e non regulas, pois, quero dicir, o mercado vailles, se non o fan eles farán outros. Non é maldad, é capitalismo. Entonces, eso. Tampón é unha... Quero dicir, se non creas incentivos para que a xente... Nin incentivos, nin paus, para que a xente poña unha tecnología máis cara e asuma ese gasto, naido vai facer voluntariamente. Non estou defendendo as eléctricas, pero non ten sentido
asumir que el por buena voluntad o van a facer. Segundo, si se quere, o sea, o que estaban dicindo todo Dios era que tamén o que decían no curro era, que a ver, si se genera moito máis con nuclear e moito menos con solar e con eólica e con outras renovables que non controlas ben a frecuencia e que a nuclear sí, pois tampouco tamén te aforras ese problema. Unhos que si nucleares sí, que si nucleares no, que si nucleares patatí, que si nucleares patatá. E neso vai estar a discusión moito tempo, seguramente. E non se van meter no de e si legislamos para que esta xente teña que gastarse as súas perras e os seus vatios en adaptarse á rede antes de inyectar a súa potencia, ou non, ou seguimos a la buena de Dios. A ver, mando vos seguinte fase do viaxe. Non sei se escoita, pero notouse a un grego cantando que a xente que se meta no bus para Atenas. Pero bueno, como vos decía, segunda parte do viaxe, e estou aquí na estación de bus para pillar o autobús para Sofía. Antes deso estuve en decena cos franceses de Alter, e entre os franceses de Alter hai un brasileiro, e é posible que teñamos un novo ouvinte do podcast. Isto é o máis interesante deste viaxe de traballo. E nada, xa vos contarei máis, a ver como vai o conto. Eloi, perdona de non contestar onte. Cojonudo, un ouvinte internacional de verdad, e non un destes bots que nos aparecen nas métricas de visitas de Estados Unidos, desde sitios random. Sabemos fehacientemente que existe. Guai. Pois nada, bon viaxe, xa nos contarás que tal. Bon viaxe non, carai, ahora xa tarda xalo. Xa nos contarás que tal polo outro lado do telón. Sin se nota aínda a influencia soviética e as cousas que contan no podcast de 99PI, no que levabas na lista de reproducción e tal. Veña. E además, joder, un 1 de maio un día cojonudo para estar en países antiguos comunistas. A verdade que nunca me coincidiu un 1 de maio en ningún. Veña, vamos falando. Ai, no, minto. O 1 de maio de 2017 estuve na República de Montenegro. Non me acordaba, bueno, non lle notei absolutamente nada para celebrar o festivo da clase traballadora por alá. Así que non, bueno, estuve en Kotor, estuve en non me acordo como se chamaba a isliña aquela autónoma, algo así como San Esteban, Santi Estevi ou algo así. Sitios super turísticos, o único que fixemos foi dar voltas por ali e ver o paisaje e tal, e nin interactuamos con xente local, creo, non me acordo nin onde comimos. O sea, o paisaje é espectacular, a costa de Montenegro mola muchísimo, culturalmente non sei absolutamente nada dese país. Sería Sveti Stevi. Acordo de estar en Croacia, algo parecido sería. Bueno, eu estou por aquí. A verdade que non vin nada, máis que están os parques cheos de xente pasando os cans. A verdade que me escapei un pouco para fora a ver os cans, porque despois vou facer un free tour, pero diría que o máis aquí deste lado do telón, o máis soviético, son as estatuas dos parques. Esas cousas teñen ese estilo
característico, digo, dos parques, ou había outra diante da ópera. Esas cousas teñen un estilo particular. Polo resto, non é nada. De feito, a verdade que o autobús foi un pouco complicado. Falando cunha rapaza, de feito, díxome que igual estar en Tesaloniki non era moi bo día porque iba a haber huelgas, manifestacións, e de feito estaba cheo de cartelada. Moito máis que aquí en Sofía de momento. Pero seguiremos informando. O meu maior logro co cirílico hasta ahora é que fun capaz de ler Sindicato. Pois a verdade que pensaba que tendo unha base como tes de grego, que o cirílico se iba a dar fácil. El link sindicato que tendo que dice que non sei o que significa, e despois sale cortada obras o non sei que, obrado non sei canto. Así que sindicato obrero chamoume a atención que poñen como personas importantes dese sindicato a Dimitar Manolo. Entrei na Wikipedia e Dimitar Manolo é un futbolista búlgaro que non sei que anos tería a súa carreira, nos 50 ou nos 60, un home que morreu nos 79, que tuvo que ter a súa vida futbolista, tuvo que ser anterior incluso. Pero bueno, morreu 10 anos antes de que se fundara o sindicato. Non sei cal é a relación, non investiguei máis. Eloi desde Sofía, Bulgaria, informando. Pregunteille a ver que opinaba ao guía do Free Tour e sobre o tema das manifestacións do 1º de maio aquí. E el, vamos, cando lle comentei o asunto, pois parecía estar cómodo coa hipótesis de que un pouco isto, pois que ten un aire comunista, e aquí as cousas desa época veis un pouco a veces con nostalgia viejuna e mal aprendida na línea do que podemos pensar nosotros de con Franco se vivía mejor. Entonces, certas cousas que, como de hoxe, que bueno, que simplemente pode ser defender os traballadores e cousas desas, que, pois, igual ten ese tufillo asociado e que entonces non ten tanto seguimiento. A miña estimación é que habería entre 500 ou entre 300 e 1000 persoas. Seguro que non máis, o cal me parece pouco, esperaba máis. E agora voume a un outro tour sobre a Sofía comunista específico. Falando un pouco de todo ese tema, ao acabar o tour recomendounos o guía ir por un mercadillo que había ali cerca, que decía que era así de artesanía e tal e cual, e que podía ser máis auténtico que o mellor outras cousas así turísticas para levar regaliños. Bueno, a verdade que acerqueime por ali e o que atopei foi, sobre todo, parafernalia militar da soviética ou nazi directamente. Había esvásticas e fouces e martelos por todas partes. A verdade que se me encheron os ollos con uns prismáticos aí antigos, pero dixen, non vai a ser que os merque, e despois un día me dei conta que teñen por aí unha esvástica pequena e non podo facer nada con eles. Pero molaban, e, bueno, por outra parte que non sabería regatear, seguro que me estafaban cousas desas. Pero eso deume ganas. Eso dos mercadillos antiguos con parafernalia militar, eso vino moito en Macedonia, en Belgrado.
bueno, en China aí tamén, pero bueno, iso xo fun buscando eu especificamente os sitios onde tiñan parafernalia comunista, que en teoría eso técnicamente sigue en vigor en China, pero sigue, para eles xa é tamén como para o este de Europa un tema nostálgico. O sea, aquela época de Mao non ten nada que ver co que teñen agora. Son conscientes eles mismos. Pero bueno, sí que esa imagen para os turistas explotan igual que explotan por aí polo lado este do telón. Último día de Eloi desde Sofía. Bueno, bastante ben o tour que fixemos onte pola tarde, moito paseo, pero bueno, o home sí que contou aí bastantes cousas, e bueno, sí que xa entrou un pouco máis un pouco na geopolítica do asunto. A verdad que estuvo interesante, non sabería como resumirmos, pero é verdad que hasta recomendaría. O precio fixo non era free tour, 35 leva, ou leps, que ven sendo 18 euros, ou algo así. E o malo que estou algo pocho, deben pillar algún catarro e cousas desas, e entonces non tuve basicamente enerxía para ir a Eslavia, que era o barrio das aforas ese que facían referencia en Nantina EPI. Así que sinto moito, nada original, sinto moito polos ouvintes, que non vou ali a reportar desde o terreno mismo. Bueno, unhas cousas sí que podo dicir, porque tamén escoitei o The Red Line sobre Bulgaria, e digamos que nada do que nos contaron aquí é tan negativo e duro sobre o estado das institucións en Bulgaria como The Red Line, a verdade. Pero bueno, que llevan dicir aos turistas, lógicamente. Unha historia interesante que nos contaron é que había un día que era, non sei se de feito era o día do traballo, isto haberá que chequealo, pero era un día, entre comillas, importante, onde todo o mundo salía á rúa, e en 1900, pero polo que fora, nese ano, 1976, hai que chequear, resulta que moitos dos dirigentes non saliron á rúa. Era un día que estaba chovendo, e contounos que, lógicamente, era porque esos dirigentes xa sabían o que estaba pasando en Chernóbil, que non debería estar tan lonxe de aquí. E pregunteille, e aínda non houbo ningún tipo de responsabilidades a posteriori, nin sequera despois do cambio de régimen aquí, para eses dirigentes que, sabendo o que habían, pois libraron o seu cu, pero non dixeron nada. Hai que verse, pero bueno. Vou conducindo, así que non vos podo escribir, pero escoitei algo no capítulo de Hoy en el País que falan sobre recomendaciones culturales, un repaso de... Bueno, estaban falando sobre o Festival de Cannes, é que non sei se o capítulo de Hoy en el País de hoxe, ou é de onte, ou sabe Dios. Bueno, escoitei que iban dúas películas españolas a certame oficial de Cannes, e unha delas era dirigida por Oliver Lash. Oliver Lash e Oliver Lax é a mesma persona, cambiouse o nombre, tal, é que pareceme moi raro que tuveran ese error, porque non nos dicen varias veces no podcast. É dicir, é Oliver Lash o que se pronuncia ahora él a sí mismo de outra maneira, son mesetarios que non saben pronunciar Shakira, ou que carallo está pasando?